Abrimos con esa mala nova, a do paro, e é que case 40.000 personas perdían en un ano en Galicia o seu traballo. O paro subía en 39.400 personas no ano 2009 respecto a 2008, o que representa un incremento do 30,53% no último ano, de modo que o total de desempregados na comunidade acadaba ao peche do pasado ano os 168.400 e a taxa de paro medraba ata o 12,88%. Era do 9,74% o pasado ano, segundo os datos da enquisa de poboación activa difundida hoxe polo Instituto Nacional de Estadística. En toda España, o paro incrementábase en 1.118.600 personas no último ano, un 34,87% máis, situándose o número total de desempregados en 4.326.500 personas e a taxa de paro no 18,83%, a cifra casi 5 puntos superior a do ano anterior. A taxa de paro acada así o seu nivel máis alto de unha serie histórica non comparable e que arranca dende o ano 2001.